O proxecto, cun orzamento de 163.000 euros, consistirá na renovación de todo o bordo litoral da praia da Meixida, retirando os obstáculos visuais e habilitando espazos peonís e zonas verdes. Son 163.000 euros para renovar todo o fronte litoral da praia da Meixida, onde imos continuar con ese novo modelo de cidade urbana que pretendemos, espazos destinados para as persoas, con máis espazos verdes e que a xente poida ter un lugar de encontro na propia parroquia. Actualmente, no caso de Ameixida, presenta todo o pavimento de asfalto, había tamén unha construción que impedía ver o mar nun determinado punto desa esplanada e, por tanto, imos limpar visualmente toda a zona, vamos a incrementar as zonas verdes e tamén renovaránse algún elemento patrimonial, como por exemplo hai un lavadoiro ali que é particular dunha veciña, pero que ten a súa intención de conservalo no propio lugar e, por tanto, creemos que é un elemento patrimonial que hai que conservar e destacar, non? Xunto coa renovación do Paseo dos Mosqueiros, as dúas actuacións supoñen unha fonda transformación da fachada marítima da parroquia de Castiñeiras, cun investimento superior aos 400.000 euros. Esta actuación que vimos de adxudicar por valor de 163.000 euros súmase a outra que xa está prácticamente finalizado, que é a da renovación do paseo de Mosqueiros na propia parroquia de Castiñeiras. Entre as dúas actuacións son máis de 400.000 euros que estamos investindo en renovar dous espazos nos que a xente da propia parroquia de Castiñeiras usa e desfruta de maneira habitual. Pretendemos con eles non só renovar esa fronte litoral que temos na nosa parroquia de Castiñeiras, senón tamén que a poboación desa parroquia e tamén os visitantes que chegan no propio verán teñan un espazo de encontro, de esparcimento. Con estas obras, Ribeira segue a avanzar cara a un novo modelo de cidade plasmado tamén noutras actuacións do casco urbano, como a reforma do Centenario ou as rúas Mendiño e Otero Pedrallo.